visitamos e coñecemos os proxectos da aceleradora BFE Aéreo, unha das aceleradoras que ten a Xunta de Galicia con ese modelo de proxectos, algúns iniciándose, pero outros xa en unha fase moi avanzada de consolidación. Asistimos, por suposto, que a marca Galicia é punteira, é un referente, estamos seguros que xogaremos un papel fundamental en este sector aeroespacial. Estamos atraendo proxectos de outras comunidades autónomas, de outros países, para Galicia, e fixándonos na poboación en Galicia. Estamos traendo talento a estas capacidades e, ao final de todo, son proxectos que xa teñen unha vocación comercial e que xa están xerando economía en Galicia. É necesario que os instrumentos da Xunta de Galicia permitan que as empresas deste sector, o sector aeroespacial, podan ter esos instrumentos de apoio para que ese salto desa internacionalización contribuya á consolidación definitiva.